moito que nos ten acollidos aquí no Severino, na súa casa. Imos facer unhas cosiñas que hemos aprendido este curso. Bueno, esperemos que vos guste. Imos cantar cousas variadiñas, bandeiradas, boadas, tulladas, rumbas, unha foliada, en fin, un pouco de todo. Así que imos empezar ca bandeirada de Brión. Está un pouco divertida, bueno, máis ou menos. Imos palo. Illa de Villa Pioche, Caballeras de Quintela,
temos aquí a un meu marido Antonio, que foi no seu día de Tocoro, ahora somos de Cantigas da Terra, da Coruña, e bueno, vai facer ele aí o que sabe facer, ben. Este cantaba encima, este cantaba en primero. Este cantaba encima, este cantaba en primero. Este cantaba encima, no me torneo. Este cantaba encima, no me torneo. Ay, la, ay, la, ay, la, Ahora que eleva la cestilla cubulada. bendita hora que eleva la cestilla cubulada. El único cantuera que para que el único cantuera que para ay la Encima y encima doran na vendima do meu pai. bendita, bendita, dorana, bendita do meu país. Eu vinho bailada, batalho na cestina. Eu vinho bailada, batalho na cestina. Ai la la, ai la la, ai la la. Falta unha estrofa que se quedou en blanco, creo. Bueno, é igual. Vamos agora ca rumba de Couto de Alón. Ay,
Hombre, sitio hay.
alumnas aventasadas. Entonces xa continúa o coro. Sí, un momento. A ver. A ver, Pilar Riobó. Teresa. Bea. Trini. Juana. Carmen Cabana. Dolores López Cágara. Ángeles Núñez. Carmen González Tenosa. Marilú. Rosa. Carmen Marta que tampoco está. Dolores Seijo tampoco está. Oliva. María Galea. Auri. Ramón. Uri. Y Antonio Gómez. ¿Estáis todas? Ah, vale. Ya está. Sí. Bueno, un aplauso grande para... Todos aprobados. Sí, todos. A modo de información, y ahora continúa o coro, este martes que pasou, o mailo miércoles, pasaron por aquí o Colexio de María Barbeito en pleno, porque como finales de curso pues teñen un profesor de música, non, María? Íñigo, que é un artista, entonces trouxo os nenos a actuar e os pais viñan a ver, pais, irmáns, abuelos, profesores e tal, e viñan actuaron desde as 10 da mañana hasta as 2 en distintos grupos, porque son muitísimos. Digo-vos que é unha maravilla, unha verdadeira maravilla. Por eso tamén queremos poñer algo na página da parroquia para que tamén se sepa que é unha labor maravillosa que está facendo aí. Deixa-me decir unha cousa. Mañán, nós de Tomareiro estamos na Foliadra, por aquí polo barrio. A partir das 7:30 da tarde andaremos polas tabernas por donde nos deixen. Muy bien, gracias.